é obvio que estamos nun novo proceso constituinte, a cidadanía o está pedindo na rúa, o exemplo que está pasando nas rúas de Vigo, con miles de persoas participando nesta movilización. Ese novo proceso constituinte ten que ser un proceso constituinte republicano, eu creo que é o gran cerne da proposta política de Esquerda Unida, ten que ser basado nun Estado federal para nós dentro desa aposta porque cada pobo soberano decida. Vamos a defender ese Estado federal e obviamente a figura do Borbón non ten ningún parangón para poder acreditar nun Estado desas características. Esquerda Unida é unha forza que recupera con moita forza pois ese silencio que hubo coa República na transición e pensamos que é o momento de poñela en valor como un valor político máis. Dende a Xuventude Comunista na Galiza estamos aquí hoxe para manifestármonos con toda a sociedade civil na cidade de Vigo para defender a República, para conmemorar o 82 aniversario da proclamación da Segunda República e para loitarmos por a terceira, xa que entendemos que a construción do socialismo no marco do Estado español non é posível sen pasar antes por unha república, que dende logo para nós non é máis que un paso máis cara a consecución do noso fin, que é a construción dunha sociedade socialista e sen clases, na que desapareza a división do traballo e na que desaparezan os estados como tal. Na Alternativa Galega de Esquerda pensamos que a única maneira de reivindicar a democracia é reivindicar a República. Por iso creemos que hoxe, día 14 de abril, é moi importante para todas as galegas e galegos de esquerda e de esquerda revolucionaria reivindicar a legalidade republicana. É esencial, foi esencial en todo momento desde que se iniciou esta ficticia democracia que temos ata agora mesmo, que estamos nun momento na que xa se fai insoportable unha institución antiga, totalmente, profundamente antidemocrática como é a monarquía, e que nestes días e con estes momentos de crise, os problemas que está a pasar a nosa xente, as galegas e galegos, pois se fai todavía máis chamativo e máis necesario rematar con esta institución. Nos creemos que a única solución é unha república, pero non unha república que cambie un xefe de Estado por un rei, senón unha república que recupere os auténticos valores republicanos como son a igualdade e a fraternidade. Unha república feita para a maioría social, unha república de participación, unha república democrática que respete as mulleres, que respete a diversidade sexual, que respete aos nosos maiores e para nada un sistema caduco como que temos agora, que está simplemente facéndolle o xogo aos poderes do capital, aos poderes fácticos e políticos que apoian a banca, aos poderes económicos e nunca ao lado do pobo.